Buenos días, abrimos a sesión ordinaria do mes de abril de 2017 e o primeiro punto de aprobación do borrador da acta da sesión anterior de 29 de marzo. Secretaria, alguna intervención? Buenos días. A nosa acta nos parece que non reflexa ben o que aconteceu no pleno e na página 6 cando di a alcaldesa se nós estamos en contra porque nós reclamábamos que se aplicase unha partida para o tema dentro do Plan Concellos, para o tema de servicios sociales, es un monitor para o gimnasio, e claro, a alcaldesa me preguntou se estaba de acordo con as diferentes partidas, e bueno, que sí, porque igual non sou eu, bueno, tenho unha voz un pouco máis, e igual non sou eu ben, pero bueno, eu creo que afirmativamente sí estaba de acordo, se era católica idea e non estaba de acordo con eso, así que pedíamos outras cousas. Non recordo de memoria, pero como digo sempre, ata eu resumo, entón non recordo literalmente todo o que dicides, recordo un pouco, pois, a esencia de cada acordo. Bueno, eu quería remarcar que nos estábamos de acordo con os concellos, pero queríamos esas cousas ademais, ¿no? Precisamente estou meditando. Está recollido, que pedíamos que os servicios que pensabas que eran necesitados, que eran servicios sociales, non millón de semanas, non de destino máis en las 6. Bueno, a minha idea era expresar que nós sí que estábamos de acordo con o Plan Concellos, pero queríamos outras cousas, non pasa nada. Pero bueno, donde nos toma un pouco máis atención é na página 8, porque non tiveron nada de argumentario que se utilizou aquí, que foi e media, bueno, claro, e media, por letra grande, eso sí, que utilizou a nosa Aurora, e non se recorde nada da argumentación que utilizou para defender a moción, por certo, pues, foi resultado, ¿no? Entonces, bueno, non se recorde nada de argumentario. Iso é a moción que presentamos, Sí, asume un pouco no que pedides na moción, que recolles o texto literal da moción, e despois, as últimas intervencións son mesmo asumidas non hai sentido que se entende que non hai prácticamente nada de argumentario, ¿no? Que se utilizou para defender esa moción. Sí, figuran todos na participación mínima, a Aurora figurou como que responde, pero non figurou ao principio como sería normal, posto que ella que defende a moción. Secretaria, a decisión é súa, pero tomo a decisión, non vamos a ver toda a mañana así. non pode ficar a pasar porque sexa un tema de un erro, vamos, que se poida recoller como algunha outra vez se destaca que é un Perfecto. Máis cuestións, señor Luisinho? Creo que a moción está recollida literalmente, despois recollese o mismo que se fai nos outros puntos. Logo, bueno, no aspecto de logos de pregunta, é bastante intenso, existe, resúmese moitísimo, pero en tal caso, no argumentario que se dá para pedir a dimisión da conselleira de urbanismo, figura que vai unido ao tema da nave de Espón, está como mandei eu por escrito, no argumentario que se defendeu, para a súa dimisión, foron outros aspectos, aparte desa demora na dimisión desa nave. Creo que non está ben reflexado na acta, e ademais eu vina por escrito ese argumentario para que non houbera lugar a dúbidas.
se pode decir outra cosa un poquito do mesmo, eu non podo recoller todo o facemos un acta literal ou é un resumo do máis importante. Mellor a usted parece unha cosa importante, a mí ou outro punto de vista, pero se manda un argumentario por escrito, pero o por escrito é para recoller, a acta é para recoller o que se di no pleno, entonces non podo recoller despois un escrito que me mande, senón teño que recoller o que se falou aquí. habría que mandarlo antes. Non antes, é que é o que se fala no pleno, entonces non podo recoller despois un escrito e incorporarlo a acta. Señor Coutinho, ya está falando claro. Alguna cuestión máis? Eu tamén estou falando claro. Xa le contestou. Non tengo que cortar la palabra para nada. Sí, claro que sí. Le va intervindo un cuarto de hora con acta. Tiene Non alguna é cousa máis? exactamente. A favor, non destruiremos a realidad, non destruiremos... A secretaria está sendo moi clara. Non podo recoller literal. Alguna cuestión máis? A cada un nos parece que debe quedar unha cousa na acta ou outra, pero eu miro polo que eu penso que dá sentido os acordos, simplemente. Pero sabes que sí que se puede transcribir oralmente. Sí, pero cousas que se lean no pleno, non algo que despois, sabes? Non algo que despois... Quedoulle claro, quedoulle claro. Non podo transcribir escritos posteriores, senón o que se hace. Vale, Se ledes algo no pleno, decidesme. Recollen a acta que literalmente isto que se está lendo. Recolle. Moi ben, alguna alegación máis que alguna persoa? Emilio, para o próximo 25, Votamos entón a acta, votos en contra, gañamos. Abstencións, votos a favor, Partido Socialista, Bloque e Partido Popular que aprobada por maioría. Segundo punto da orde do día é a modificación de crédito número 10 do ano 17, transferencia de crédito primeira do ano 17. A proposta foi dictaminada favorablemente por maioría dos votos a favor dos 5 membros do Grupo Popular e a abstención dos membros do Grupo Socialista e do Grupo Gañamos. Intervencións. Bon día. Gañamos, a ter a abstención, a xestión que está na xestión que fai o Concello con recursos, os nosos recursos, pues entendemos que é moi pouco transparente e é partidista. E isto nos basamos no que na oposición temos que enterarnos de todo o que fai o Concello por medio da prensa ou de comisións que convoca, como o ano pasado, en xulio, cando foi a presentación dun evento que o Concello organizaba, e sí que se nos puso o que é a programación, pero para nada se nos deu explicacións ou unha información do gasto que iba con elevar ese gasto, nese caso, que era un acto cultural. Entón, nós queremos manifestar unha máis que a falta de transparencia do uso partidista destes cartos que estaban usando, por tanto, pois nos vamos a estar. Gracias. Partido Socialista. Nada, solo decir que nos alegra que vayan unha partida co plan de igualdade para a creación do CIN, que vostedes votaron en contra dunha moción que presentamos o Partido Socialista, pois que xa empece a mirarse que se vai a crear, que xa vai ter os outros. Gracias, Patricia. Miguel Anxo. Nos ímonos a abster, nos asuntos económicos, este é positivo do goberno, non facedes o que crees oportuno, entonces nos abstemos. Gracias. Me voy a quedar con esa última explicación, que, bueno, aquí hai concelleiros que non sei se é porque xa hai unha moción na corporación ou porque entenden como funciona a administración local, e hai outros que ou non queren ou creo que máis ben non se enteran, como é o caso dos concelleiros de Gañamos. Entonces, mire, Roberto, partidista é que a xestión é de quen goberna. O acaba de dicir o concelleiro do Bloque. Evidentemente, non nos vamos a gobernar co programa de Gañamos, porque o povo de Mos nos puxo aquí con un programa adiante. E o povo de Mos votou a maioría absoluta do Partido Popular con un programa adiante. Ese programa non é o seu, é o noso. É o que quixeron os veciños de Mos. E ese programa é o que estamos poñendo en marcha. Todos os días estamos moi pendentes de cumprir co que nos comprometemos. E, polo tanto, transparencia toda. Primeiro, o orzamento está nas súas mans, aí poden ver o que ten pensado facer o goberno o ano inteiro, e despois todas as modificacións ou transferencias de crédito se traen á comisión informativa e se traen a pleno. É o procedimento.
Que a vostedes non lles guste, hombre, a vostedes non lles gusta nada do que facemos, pero por eso vostedes están na oposición e nos estamos gobernando. Entonces, con todo respeto, le digo que non vou aceptar, este goberno non vai a aceptar unha expresión deste tipo, programa partidista. Oiga, estamos en política, non estamos facendo maestría ni cousas desas, Entonces, no Concello de Mos, goberno do Partido Popular, e os concelleiros e a alcaldesa que nos presentan as eleccións llevan un programa que os veciños votan. Por suposto que é partidista, é o programa que queremos nós. Nos tratamos de levar toda a comisión informativa, en algunhas cousas están de acordo, en outras non, en algunhas chegamos a un consenso, en outras non, pero mire, isto é democracia, sabe? Entonces, o que vamos a votar pois é unha modificación de crédito, saben que a Deputación lle presentamos unha parte das facturas de Urbaser, de recollida de lixo, eso fai que queden agora disponibles 140.000 euros, que son os que se reparten en esas partidas. Partidas de infraestructuras, que son moi necesarias, partidas de benestar, que son moi necesarias, de cultura tamén, para poder reforzar as actividades, sobre todo de cara á época do verano en camiño, e partidas na Consellería de Participación. Teño aquí os concelleiros de goberno para que lle fagan todas as preguntas que queiran, porque están a súa disposición todos os días. Vamos a proceder a votación, sí. A ver, é democrático, me parece perfecto, nós apoyamos iso, nós evidentemente apoyamos a noso programa, unha das cousas que sempre repetimos en todas as comisións, que para iso se fan as comisións, como ti dices, para informar, eu repito outra vez, en xunio do pasado trouxeche un programa dun evento que se fixo este Concello, que é un desembolso importante para o Concello, e nos puxeche simplemente o que é a programación. Non dixeche que as contas non podía dar as contas porque había carta blanca para ese caso, para este acto. Me parece ben, que yo como Concello, pero por lo menos despois era a oposición e dar un estado de gasto dese evento, que non se debe. O tema de que nos defendemos sempre, nos programa defendemos que hai que haber, se queremos realmente defender os veciños, defender a cultura, ten que haber unha línea de subvencións para que a xente poida, con iniciativas xa que nos alabamos tanto os colectivos deste Concello, que fan tantas cousas polo Concello, pois ten que haber unha línea aberta onde os veciños poden concorrer a unha subvención do Concello para desenvolver actividades que a criterio do Concello e dará unha prioridade ou outra, pero ten que haber sempre a posibilidade de unha línea de subvencións aberta para todos os vecinos, non algo que se dá do Concello a quen queira ou a quen non queira. Iso lo criticamos e o damos no noso programa, e o sigo mantendo. Bueno, a verdad que si esa é a contestación ao que eu dixen, nos quedamos como estábamos. Vostede me fala para defender a súa postura de unha cousa, un evento de xuño do ano pasado. Oiga, mire, vostede sabe que máis a mitad deste dinheiro vai para outras. Que ten que ver eso con un evento que houve en xuño do ano pasado? Non hai, creo que máis que falar disto. Vamos a votar. Votos en contra, abstencións, gañamos Partido Socialista Bloque, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por mayoría. Pasamos ao terceiro punto, que é o nomeamento do vicepresidente de José de Dios Pereira. A proposta foi dictaminada de forma unánime e favorable por todos os concelleiros da Comisión. Intervencións. Bueno, nós seguimos a misión informativa, pero recalcalo no pleno, que o reconhecimento á nosa migración argentina é unha cousa que estaba pendiente. Felicito a persona que promoveu isto, porque esa migración significou moito para ter ese sentimento de que para o ese persoal era unha gracia poder Argentina de nós. Nese sentido, yo creo que temos que tomar con entusiasmo esto, porque pois a escola de Ron, nada pois de migrantes, a acollida non podemos dar que se dixo en Argentina o eso provocado pola dictadura e, por lo tanto, felicitada a novo e non se nos importantes. Vamos a falar. Gracias. Partido Socialista. Bueno, desde o Partido Socialista pues vamos a estar a favor de
que se nombre a este home fillo predilecto, porque nos consta de que, desde sempre, coa xente que emigrou, ele estuvo ali para guiarlos, asesoralos, e sempre tuvo unha relación moi directa con el, con todos eles. Entendemos que non sería el solo, que sería o centro completo, pero bueno, se ele era en ese momento o que o encabezaba, pois ten que ser así, non hai outra. Entonces, coa información que temos, sí, vamos a votar a favor de que sea nombrado o fillo predilecto de Mos. Gracias, Miguel. Ben, eu sinto ser algo discordante nesto. Non esta persona, pues, perfecto, non? Non tengo nada en contra de de feito, non votamos en contra para que non se malinterprete, digamos así, ¿no? Porque si no, por ganas, non quedaría. Por que nos imos a abster neste caso? Non, por nada sin ser a cuestión. Como se dixo antes, isto, digamos que se fala que é extensible a toda a emigración, ¿no? Ben, a fazer extensible a toda a emigración, a noso que nos chirría e que o Partido Popular faga isto. Por qué? Que parece que nos esquecemos de que do ano 2011 para cá miles de personas tuvieron que emigrar. Vos chamás desde o movimento, non, como era, movimento exterior, non, movimento exterior, vale, tuvieron que emigrar e ahora encima vos facer desde un homenaxe a esa xente que se vai. Xa sei que necesito posturas convenidas para algúns, pero a mí a emigración de hai muitos anos, a que hai agora tamén se parece moito a eso, vale? Que foron a Europa a traballar, xente xoven a maioría, son emigrantes tamén. E que pagades vos, pois a mí me echaría moito. Por lo tanto, como mínimo abstémonos, era para votar en contra, pero ao final vais a transversar este home non ten a culpa, eso non. Pero nós, por lo menos, abstémonos con ese razonamento. Parece mentira que o Partido Popular faga estas cousas, sobre todo cuando é culpable da emigración que houve desde o ano 2011 para adelante. Gracias. A verdad que me entristece un montón de facer un debate non impecable, pero hai que facelo. Me dá moita pena. Me dá moita pena porque Leos non ten a culpa pois de que aquí a veces non nos poñamos de acordo nin cousas destas, Miguel. Unha pena que este acta pois non sea un acta, como decía, impecable, porque ao final, como ben vostede decía, Leos non ten a culpa, pero as cousas son como son. Mira, o primeiro que lle quero decir é que é bastante duro que vostede vincule o seu voto cando o prexudicado é unha persona, non ten nada que ver, porque dice que lle chirría, eu digo que lle molesta que o Partido Popular faga isto. O primeiro que lle vou a decir, un dato, para que vexa que políticamente el con nos non ten nada que ver. El sempre foi o concelleiro que nunca chegou a selo, pero o candidato número 11 do Partido Socialista de Mos. Imagínense se temos algo que ver políticamente ese señor e nos, nada. E ademais ele públicamente dice que é socialista. Eso para que vostede vexa a responsabilidade que me trae aquí isto. É algo que está por encima de cousas políticas. Dende logo, Miguel, vostede non naceu aquí, nin ten familia aquí, pero creo que os demais, me parece que todos, os que estamos sentados en este pleno, bueno, Óscar tampouco, casi todos, os que nacemos ou temos aquí os nosos antepasados, pois sabemos o que foi a emigración de Mos, pero foi moi dura. Centos de familias tiveron que marcharse, centos de familias. Resulta pois que a tristeza desa xente sigue presente hoxe, porque os que pudemos estar con eles alá ou os que recibimos aquí, pois vemos que esa tristeza, esa forma de vivir, que son persoas que viven ao final entre, sobre todo me vou a referir a Argentina, porque o 95% da xente de Mos emigrou a Argentina. Pois é xente que non acabou de encontrar nunca o seu espazo. Pois viven en esa presente, en ese sitio donde pois non se sabe se están aquí e están aquí uns días cos familiares, están deseando marcharse porque ao final a súa vida está lá, e cando están alá viven con Mos presente todos os días. Esta é a realidade de Leos, de que un home que vive entre Mos e Bos Aires, e Bos Aires e Mos, presente todos os días na súa cabeza. Entonces, que ten que ver eso co que vostede me ven a decir aquí? Mire, vostede ten un montón de formas de traer mocións, de presentar un pleno extraordinario co apoio da corporación,
vostede faga o que queira, se quere falar políticamente da emigración do ano 11 para aquí e culpar ao Partido Popular. Nós tamén sabemos defendernos, pero isto é unha cuestión que está por encima do ámbito, por debaixo do ámbito nacional. Isto é un tema local, do que aconteceu en Mos fai 100 anos, porque precisamente porque traemos isto aquí agora, pois porque o próximo ano o centro de Mos cumple 100 anos. Entón, nos parecía que tiñamos que este ano tomar un acordo deste tipo. Precisamente podía ser Leirós, podía ser Albino Taguas, que para descanse, podían ser moitísimas personas que resentaron esa casa, que a presidiron e que levaron adiante pois un montón de iniciativas, sempre con un objetivo, que os lazos entre Argentina e Mos nunca se perderan, e promover a cultura de Mos pois a 12.000 km de distancia. E tiña que ser alguén. Por tanto, puxemos esta proposta porque, primeiro, pois porque xusto o ano pasado ele deixou a asociación. Segundo, porque está vivo, porque os demais están todos falecidos. Foi o último presidente, o anterior foi Albino Taguas e faleceu tamén, pois, veciño aquí de Sanguiñeda. Entonces, que nos parecía? Pois que Leirós está vivo. Leirós foi o que tratou de ter unha comunicación entre a corporación e Bos Aires. Que outros presidentes, pois ao mellor, fixeron moitísimas outras cousas, pero ele foi o que se pelexou coa anterior alcaldesa, comigo, coa Xunta de Galicia, para tratar de que o grupo de Bos Aires viñera aquí, para que nós fóramos alá. Esta é a realidade a que eu estou dicindo, que foi o que pois trataba de vir aquí cada 2 anos, que o alcalde pudera falar con ele das necesidades que había no centro. A ver, isto é un pouco xustificar aquí por que Leirós e non outra persona. Hai que nomear un fillo predilecto, non se pode nomear a asociación, porque a asociación ten pois outro tipo de nomeamentos, como foi a medalla de ouro deste concello que se entregou a todo o que é o folclore do centro de Mos. Ese foi o reconhecimento, fai 4 anos, ou 5, que se lle fixo o centro, a Asociación Residentes de Mos, por todo o traballo culturalmente falando. Pero o reconhecemento de Leirós, Miguel, o que trae detrás son os centos, casi miles, de mosenses que tiveron que facer unha maleta daquelas de cartón que había e que tiveron que chegar ao Porto de Vigo, coller un barco e non saber cando iban a volver a ver a súa familia. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Entonces, creo que hai que ter un pouco de respeto. Perdonad, hai que ter un pouco de respeto por estas cousas. Entonces, creo que son palabras. ¿Más palabras por ahí? Miguel. A migración non solamente foi en Mos, foi toda Galicia. Estamos en Mos, Miguel. Ves moi ben, tamén estamos en Galicia. Creo que ten momento. Simplemente non mantengo o meu argumentar. Gracias. Procedemos á votación. Bueno, pois espero que entre todos poidamos preparar. Leirós vai a vir. Nos, como podedes imaginarvos, antes de que isto fuera a comisión informativa, yo comunicamos. Lle comunicamos tamén despois de que foi a comisión informativa o resultado, o apoio de toda a corporación. E agora lle comunicaremos, bueno, pois o resultado plenario. Ele estaba pois emocionadísimo e decía a nosa intención era que isto pudera entregárselle no encontro este do 100 aniversario, que eu falei coa concelleira, tendremos que ter unha xunta de portavoces. Nos gustaría que se organizase un viaxe a Bos Aires con todos os veciños de Mos que queiran vir para celebrar xuntos o 100 aniversario con eles. Isto pois, é algo que temos que falar en breve, porque isto é dentro dun ano exactamente. Ayer celebraron o 99 aniversario da asociación e dentro dun ano será o 100 aniversario. Entón, bueno, Pepe decía que él quería recoller ese galardón aquí na súa terra, non en Bos Aires, e por eso pois trataremos de explicarvos de primeira man como se vai a facer esa entrega para que podamos participar todos. Bueno, Miguel, eu de verdad que pídoche que recapacites, se non é así, pois eu pido disculpas por emocionarme, porque eu tamén son neta e bisneta de migrantes. É unha cuestión, creo que ten que ter o respeto deste concello. Non me parece que Pepe teña que recibir pois agora unha abstención dun grupo, por eso estou insistindo
insistindo porque sei o que representa isto para centos de familias. Centos de familias. É certo, Miguel, que hoxe vivimos en outros tempos, hoxe hai outros problemas, hoxe podemos falar políticamente de moitas cuestións e debatir aquí 3 días seguidos, pero falamos de fai 100 anos, cando se fundou a asociación, e falamos de fai 50 anos aproximadamente, cando se produxo a maioría da emigración de mosenses ao exterior, e creo que merecería o respeto desta corporación. En fin, non vou a seguir insistindo, espero que contar co apoio da maioría da corporación para facer un acto como se merece, que quede, bueno, pues constancia de o traballo que se lle respecta desde aquí, porque non solamente foi a dureza de virar, senón que despois o que se repercutiu neste municipio, como decía Troitiño, por exemplo, nas escolas de Cototorrón, que están feitas por traballo pues, precisamente dos fillos de Mesa. Procedemos a votación, entón, votos en contra, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Socialista, Partido Popular e gañamos. E pasamos a resolucións de alcaldía, comunicacións, rogos e preguntas. Antes de rogos e preguntas, queríamos introducir un asunto urxente que vou dar a palabra á secretaria. Bueno, explico despois. Trátase da aprobación dun proxecto para realizar unha obra que sería a senda na estrada do Vello, entre os núcleos de As Pozas, Petelos e Seixal de Torroso, para realizar unha senda peonil e ciclista, o carón da carretera que pasa por esa zona. O acordo sería aprobar o proxecto, declarar de utilidade pública, dispoñer a aplicación do sistema de expropiación forzosa, que sería necesario adquirir a través do sistema os terreos que están á beira do viario para facer a senda, sería o procedimento de tasación en conxunta, prestar aprobación ao proxecto de expropiación que vai como anexo o proxecto constructivo, dispoñer o sometemento de información pública do proxecto que se faría no DOGA, no boletín da provincia, na página web do Concello, no tabuleiro de anuncios, ademais tamén, como diga a lei nun periódico, notificaríase individualmente as persoas que aparecen como titulares dos terreos, ademais, por último, facer constar no registro da propiedade o inicio deste expediente expropiatorio tal como establece a lei de expropiación forzosa. Intervencións. Ese proxecto é un proxecto que bueno, supoño que o motivo de ter urxente será porque hai plazos e hai historias dese tipo que non encontramos, non? Sí, vamos. O proxecto chegou encima da hora, por eso non se trouxo antes. Aquí teñen copias para que se leven os que queiran examinalo. Isto está falado cos propietarios, e os propietarios pues, queren que se lle paguen os terrenos, non queren ceder, pero se lle informou previamente, se tivo unha reunión con eles, e eles nos dixeron, bueno, dentro dos 100 e pico, non, Alberto? Había algúns que, bueno, casi cedían, pero ao non haber unanimidade e a maioría quere que se lle paguen, pois temos que proceder á expropiación a partir deste momento é pública, claro. Teñen un mes para alegar agora aos propietarios. Entón, bueno, eu creo que é unha cousa que vamos reivindicando muchísimo tempo neste Concello, de diferentes asociacións, diferentes ámbitos, que o procedimiento é o correcto, porque iso evita un desgaste tremendo, que supoño que teríamos que sufrir os gobernantes, de fulanito por aquí, o outro fai un muro, o outro non sei que. Creo que iso é insufrible, non sei como... Entonces me parece que o procedimento é correcto, que é transparente, e, bueno, eu alegro que se va adiante. Unha pregunta que me faz. Vai por la izquierda. La izquierda. Los pisos a su edificio a la izquierda. ¿Y que hay una zona que está tocando, no? No, vai por ese lado, pero donde se toca no lado derecho. No, Castro vai para la derecha. No, o que é o paseo vai por lado izquierdo, pero donde se tocan as curvas, porque se modifican as curvas, tamén, porque o problema para desechar, tamén aquí, non, para que non hai problema do autobús, pero o que é o paseo vai por lado izquierdo, pero onde se toca é no lado derecho. Eu quería recalcar, ¿no? que
estamos comiendo a polpa. Realmente é un clamor popular, onde toda a xente está circulando xa por aí, É peligrosísimo. con riscos, bueno, que afortunadamente, pois é casa todo o mundo, afortunadamente, e bueno, o sitio ideal é que hemos falado personalmente entre nós e é un clamor popular, entonces, creo que todos digamos estar entusiasmados e estar a favor de que isto se acelere, porque non temos espacios máis como se do logro, non? Efectivamente. Partido Socialista... Bloque... Si eso a costa asume o Concello. Que? O a coste non asume o Concello ou asume a Xunta. De momento o Concello. Concello. E a expropiación son 35.000 euros, non? 37. O proxecto ascende a 400.000 400. E a expropiación son, casi 30. Pasa que creo que a reforma tiene que ser integral, cambiando incluso o trazado de esa carretera. Claro, vamos a meter ahí 400.000 euros cando hai unhas curvas impresionantes. Pero se tocan as curvas. Se tocan as curvas. Non é a senda, pero se cambia o trazado. Non, vamos a ver, se na zona... As curvas se quitan justo grande. Sí, claro. Pero a curva do río do regato que Sí, hai esa curva sí. se amplía. Leva un puente tamén, leva un trozo de puente, onde vai o regato, leva un trozo de puente por lado izquierdo. A curva siguiente, onde está aquela nave abandonada, hai un trozo por lado izquierdo que se leva un trozo, para se evita para echarse exiliado. Vale, sí. Na parte de arriba tamén igual, na primeira curva igual, aquí está xa a primeira línea de combustibles tamén se... A verdad que no, o proxecto ascende a eso, pero é un horror, É moito dinero, pero por menos que se esas É un horror. curvas, no, totalmente de acordo. Porque esas curvas sí se eliminan, porque era unha chafallada de invertirse en dinero e non evitar esas curvas que tal que chegas a ver con autobuses, que es un problema. A mí botaron de forma, tú botaron de forma. Sí, nesas curvas, sobre todo onde se quita. Claro, simplemente un punto, nada más. Un pouco polémico tamén, o esto polémico. O tema de expropiación forzosa, para unhas cosas vale, para outras non. Cando se falaba o caso de Torroso, decíase expropiar forzosamente e nos damos máis a cabeza. Está ben que se expropie forzosamente cando fai falta. Cando fai falta, efectivamente, cando fai falta. Pero antes de facer unha exposición forzosa do Castro de Torroso, Miguel, si queres, senta conmigo e enseño o que temos que poñer en marcha en distintas parroquias cando fai falta. O Castro de Torroso, pois o mellor que ten que facelo non é o Concello, son outras administracións. Gobernar el vos, sei que non hai. Moi ben. Votamos entonces a ausencia, votos en contra, abstencións, votos a favor. Votamos agora o acordo, votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. E xa pasamos a novos preguntas. Ten a palabra o señor Torrecino. Pero antes de seguir con todas as preguntas, creo que é importante para as dinámicas dos últimos plenos que de alguna maneira se respeten os turnos o máis posible de acordo ao reglamento e que o tema dos pregos, pois como contempla o ROF, no artículo 97, inciso 6, pois totalmente pedido aos diferentes grupos opinar que non se vota en prego non se vota, pero sobre opinar na corrección, pois un pouco é o que empezamos a opinar en prego, porque sempre está ben que a ocupación mismo será que pensamos cada quen. Mire, eu solamente quero decir que queixa tendrá vostede se fala as veces que quere, o tempo que quere. O problema é que vostede non ten discurso comigo, hombre. Entonces ten que esconderse en que ten que chamar a unha persona imparcial que a debatir. O que coñeza o funcionamento dos plenos, dides ao mundo ao revés. Pero que problema ten vostede? Se intervén sempre o tempo que quere. O que a cuestión é que, pois, eu interveño máis tempo que vostede, pois porque teño máis rollo que vostede, porque teño... É así, vostede non sabe decir máis que 4 cousas e non sabe continuar. É así. Venga. Claro. Bueno, pues venga, vamos a ver el breve, si es bueno, 2 veces bueno. Igual es como Oriana. Vale. Venga, señor Troitiño, fagamos preguntas e robos. Eso é o que se trata. Venga. Vamos a seguir sendo
graciada. Moi ben. Bueno, non tan fuera como a él, porque claro, eso se nada, non nada. Bueno, a primeira pregunta, eu fago unha pregunta, porque, bueno, se me entrevistando aquí con a señora alcaldesa de Tribunal, que me preocupa moito, pois porque se recusou realmente por parte de unha das empresas un informe técnico municipal con agravios grandes para o técnico informático do departamento de urbanismo. Entonces, bueno, Cale pregunta. en este caso no sé un pouco congoriano. A pregunta era que, bueno, de unha maneira, se le paga saber a esta empresa que non se le vai a apartar ao director xefe de tal expediente e despois que se apoye cos servicios jurídicos ou técnicos, todos os concellos, todas as medidas que fagan falta para facer valer a legalidade. E se o concello vai facer algo neste sentido ou non. O Concello sempre vai a defender e a axudar os seus técnicos. Mais preguntas? Pero despois para ter un emprego que debo opinar primero con os grupos, e o emprego é motivado pola polémica que houve de televisión sobre os méritos académicos da nosa empresa. Entón, bueno, Que quere seguir falando da miña vida privada? non, Non. por favor. Entón, que quere falar agora? Vou falar, xa lhe digo, que vou ser un pouco congoriano, non vou ser só graciano. Entón, eu quero argumentar a argumentar. Por tanto, vou argumentar. E que quere que opinen os grupos iso? Sí, Atentos todos. porque eu espero. Atentos todos. Bueno, nos conocemos un pouco de... Mira, eu estou de acordo que a vida privada e a vida privada non debe influir na nosa vida política. Totalmente. Estou totalmente de acordo que non é necesario ter ningún mérito académico, científico, o que sea, para ser un pouco. De exemplo, temos a historia, xente genial, fantástica, que non tiña ninguna licencia. Ahora, outra cousa é pretender potenciarse como ten feito moitos políticos, muitísimos políticos, decenas de centenas de políticos, con currículos académicos de outro tipo, para que a población ter máis prestigio dentro dos partidos, e desta maneira, pois, subir o seu caché de alguma forma e para ocupar postos de poder. Entón, nesse sentido, a famosa licenciatura en químicas pola Universidade de Vigo convirteuse nunha promoción política de nosa alcaldesa. E me remito que desde hai varios anos sai en todos os medios de comunicación, nas páginas do Partido Popular, esa característica académica. En marzo de 2016, no pleno, en máis de un ano, eu preguntei que en vista de que había ese revoltillo nos medios de comunicación e non sabíamos, por fontes cercanas a ustedes, de que era mentira. Sabíamos. Pois, antes de lanzar, les preguntamos. Le preguntei nese pleno a pregunta textual. En vista de que tal se está difundindo no medio de comunicación tal, díganos, por favor, se usted é licenciada en químicas ou non. Esa pregunta non foi resposta. E, por lo tanto, continuou durante todo este tempo
esa duda a población, non se lle digo, digamos a certeza, pero ademais, bueno, podíamos pensar que eso acabara aí, no 2016, non acabou, porque isto sigue hasta 8 días. Pero que agora parece que se pretende decir, non sei se os escoitei mal, que falta un pouco esas sinaturas para aprobar, que preocupa bastante. Eu creo que, en vista de todos, de que está claro que se está utilizando a titulación académica para a promoción pública de unha persona. Neste caso, pois, de vostede. A ver, dunha vez por todas, díganos das 50 asignaturas máis ou menos, que ten un currículum, cantas faltan para que a formación saiba dos saltos niveles científicos. E segundo, en vista de que isto foi utilizado para a súa valoración, tomei exemplo de Elena Goicoechea, que recientemente, que foi que era un novo discurso, que ocupaba un alto cargo no Goberno de Cantabria, e limitemos 10 días despois de haberse demostrado de que había mentido o seu currículo. Pero claro, non tomei o exemplo de que non é igual do Partido Popular a Alcaldesa de Santander, que sí que non limiteu. Entón, eu pido que ten que dimitir, porque eu considero que aquí hai unha falta de honestidade continuadora no tema. Alguna cuestión que para os demais grupos? Quere continuar vostede falando do asunto? Non. Bueno, pois non vou a dimitir. Se o que quere saber. Sei que vostede desea que me marche, pero non vai ter suerte. Non vai ter suerte. Non vai ter suerte. Outra cuestión é que os veciños de Mos non me correspondan dentro de 2 anos. Entonces, evidentemente, pois me dedicaría a outras cousas, pero se os veciños de Mos queren, eu seguiré sendo alcaldesa de Mos, que lle quede claro. Mais preguntas? Hola, buenos días a todos. Buenos días. Vamos a ver. Quería prestar un prego que creo que se presentó con antelación a este pleno, que creo que los grupos de constancia. Me remito a un artigo da Voz de Galicia, donde se hacía eco o día 9 de abril deste ano, do malestar de moitos veciños que residen de Mos e de outros concellos, concretamente a Redondela Vigo, que residen cerca do aeroporto do Peinador, e que desde o ano 2010 ven ou como se ven cumplindo un plan de insonorización que foi posto en marcha por AENA, non só no aeroporto do Peinador, sino nos lindes con os outros aeroportos de toda España, donde estaba previsto pois invertir naquelas viviendas que estaban afectadas por esos problemas acústicos derivados do despegue de altas de diferentes aeronaves. Entón, esas promesas viñan acompañadas de diferentes actuacións técnicas nas vivendas, concretamente cambios de fiestras, cambios de tellados. Ao parecer, hai moi poucas viviendas a día de hoxe, 7 anos despois, que viran como estas promesas de subsanacións técnicas para reducir a contaminación acústica se cumpliran. Concretamente, se dice que hai recoñecidas como afectadas 504 viviendas entre Mos, Redondela e Vigo, nas que se registran máis de 60 decibelios durante estas operacións de despegue a través de aeronaves. Dice das que únicamente foron insonorizadas 38 e outras 24 contan con obras de illamento en execución. Ao parecer, a maioría das viviendas afectadas se atopan situadas dentro deste concello. Así facía referencia a noticia. Concretamente, falaba de que 343 viviendas se atopan dentro do concello de Mos. Entonces, nós presentamos un prego donde instamos solicitamos a este equipo de goberno, a la alcaldía, que inste a AENA e o Ministerio de Fomento a que executen a maior brevedade as obras incluídas e comprometidas no plan de insonorización de AENA para que estas vivendas situadas ao carón do aeroporto Peinador finalmente se leven a cabo as reformas técnicas necesarias para que os veciños deixen de sufrir os prejuicios derivados da contaminación acústica que actualmente veñen a sufrir. Ese é o
o nos sorprende. En segundo lugar, que me gustaría deciros que iso se pasades no urbanismo, preguntarades que en todo momento está traballando o urbanismo con AENA. E non é así a noticia, creo que non a tedes correcta. En Mos, non se dicir agora o número, pero se levan dado moitísimas licencias deses casos, se levan cambiado moitísimas viviendas, por decir, creo que todos que solicitaron a teñen cambiada, e donde están tendo algún problema ainda de onde ela, non é no noso concello. Entón, eu creo que antes de decir algo así, debería pasar polo urbanismo e preguntar toda a información. Unha cousa é que os veciños pidan licencia para esas reformas ou que a AENA está cumplindo con plan de insonorización que tiñe que estaba previsto. É dicir, que son eles os que están sufragando, por parecer. Había varias empresas contratadas para levar adiante esas reformas e o que di a noticia, que vimos veciños, é que esas, a día de hoxe, 7 anos despois, a maioría dos veciños non teñen, a pesar de que foron prolixos, gustaron cales eran as reformas que había que levar a cabo, a día de hoxe non teñen noticia de dichas empresas. O que teñen que diferenciar é a AENA de empresas que quixeron aproveitarse desa situación. Se non se dirixeron directamente a AENA, que fixeron as cousas como teñan que facer, igual non foron adiante. Todo o mundo que se dirixiu a AENA, aparte temos unha reunión cada 3 meses, cada 6 meses, está tendo a AENA co Concello, nos informa das vivendas que se van reparando, nos informa de todo. Depois, dentro diso, houve moita empresa que quixo aproveitarse da situación. Pero a AENA incluso avisou a todo o mundo que se dirixeran a eles, e as empresas que están con AENA están funcionando perfectamente. O sea, a pregunta é, AENA está cumplindo con os veciños que ellos están reclamando que están nesa situación dentro do plan de insonorización? Sí, por todo o que nos informan, e nunca nadie se dirixiu dicindo o contrario. É a propia AENA a que leva os seus operarios, que subcontrata as empresas, ou é o veciño que ten que subcontratar a empresa e a AENA se fai cargo do coste? O veciño decide a empresa e a AENA se fai cargo do coste. Entonces, pero dentro diso apareceron empresas que daban o presupuesto, non volvían a aparecer, pero hai empresas que dan o presupuesto, que están traballando con AENA perfectamente, debe haberlo as útiles concretamente. Pero si quere, vamos, temos todos os expedientes en urbanismo. Ok. En segundo lugar, hai dúas preguntas á alcaldía. Unha en relación a unha afirmación que se fixo un pleno aquí aproximadamente hai un ano, donde dixo que vostede viaxara a Madrid para con cargo ao apoio do Concello, co fin de buscar unha solución as instalacións e os terrenos onde estaba ubicada hai uns anos a empresa Forbo Furero. Usted comentaba que a intención era evitar esa empresa que iba a gestionar un parque de camións se instalara nesas inmediacións e que vostede se dirixiu ao actual propietario para buscarlle unha utilidade a esos terrenos e confirmou aquí que se iba a destinar, bueno, que iba a haber unha empresa, ou non sei se había unha empresa ou outra empresa, que se iba a dedicar instalacións a fabricar componentes do automóvil e que se iban a proporcionar non sei cantos postos de traballo. A nosa pregunta é que pasou con esas promesas, porque a día de hoxe todo sigue igual, se non metió respecto ao resto da corporación sobre ese asunto. ¿Usted cómo puede decir eso? ¿Usted cómo puede decir eso? ¿Usted cómo puede decir que mentí, que fixen promesas? Oiga, usted e máis os seus compañeros dicen unhas cousas que eu me pregunto a veces. Non, mire, eu estou non uso unha palabra. Un pouco de respeto, oiga. Un pouco de respeto, Xa o tema do meu currículo, xa o cachondeo chegou, non? Pero vamos a ver, van a vir en serio os plenos ou van a ir a reírse aquí do pueblo de Mos? Mire, eu fui a Madrid co secretario, co arquitecto. Non fui eu sola, para que non quede ninguna dúbida. Entón, fomos os tres a dirixirnos ao responsable, ou propietario non, o responsable máximo de Fuller España, para ver se había posibilidades de que chegasen un acordo con MG Coutier de Vigo. MG Coutier se iba para Paredes de Cobra e había unha única posibilidade que era que se quedasen na comarca se había un acordo con ese terreno de Mos. Non encontraban outro. Eu dixen aquí que os mantendría informados de todo. En ningún momento dixen que o habíamos conseguido, nin que o iba a conseguir. Oiga, pero vostede que me está dicindo? O que dixo foi que unha empresa de componentes se iba a instalar nesas instalacións. Mire, vostede minte rotundamente. Minte rotundamente. Eu dixenlle que íbamos a intentalo. Que está dicindo? Tiraremos as actas.
Hombre, claro, mire as cartas todas que queiran, hombre, claro, pero mire, é que aquí na corporación, por suerte, non só son vostedes, somos 17, por suerte. Volvo a repetir que fixen todo o posible porque esa empresa se instalase nos montes de Dornelas e Concello de Mos. Bueno, pois a realidade é que, de momento, non se foron a Portugal, ni se viñeron para Mos. Aí siguen, todavía. Entonces, obviamente, isto vai a durar no tempo que queira Fuller. Porque Fuller, evidentemente, que ten un contrato con nós, que sigue facendo ese cargo da seguridade, sigue pagando o cano no Concello, está valeiro, non podemos aí tampouco facer moito máis, pero si é certo que eles están dando ultimátumos, porque os americanos queren zanjar esa parcela, zanjar o convenio, zanjar a firma co Concello e acabar con todo en Vilanova, en Viado Castelo, é onde están estes. Entonces, eu sí que falei con MGI non fai moito, e a realidade é que o directorio de Vigo dice que os franceses todavía non o teñen claro, nin para marcharse a Portugal, nin para irse para Mos, co cual eles tamén están sin hai como esperanza. Se o Concello ten a posibilidade de que veña outra empresa para aí, obviamente, volvemos a intentarlo, pero eu non lle podo decir algo que, hombre, perdone unha cousa, pero que vostedes se atrevan a decir que eu prometí e que eu afirmei, fan un favor de ser un pouco serios. Vostede o dixo aquí neste caso. Eso é mentira, literalmente mentira, mentira. Dixen que iba a Madrid co arquitecto e coa secretaria e íbamos a intentar cerrar un acordo con MGI Coutier. A próxima vez non vou a decir nada, é o mellor. E vostedes queren que si ese informe para manipular? Porque eso é o que fan vostedes, manipulación. Gañamos igual que manipulación. Igual, manipulación. Sean un pouco máis transparentes, hombre, que eu son uno. Sean transparentes, hombre, sean transparentes. Que aquí na corporación hai colores políticos de todo tipo, pero hai respeto. Mentras vostedes non chegaban á corporación, había un respeto máximo. Donde se viu? Está donde lle voltas a vida privada dunha persona, un pleno, outro pleno. Vostedes queren que continuemos, señor Troitiño. Porque sabe unha cousa? Non tengo outra cousa que falar de mí. Ten que ir a ver se me quedaron. Bueno, recomendolle que, mire, Ciencias Químicas, infórmese, non son 50 asignaturas, son exactamente 24. Entón, infórmese, son 5 anos, a licenciatura que eu comecei, e teñen pois 5 asignaturas cada ano, e un ano que ten 4. Son 24 para licenciarse, entón, infórmese ben. Non lle interesa. Non lle interesa. Estamos noutra cousa. Alguna pregunta máis? Sí, tamén son noticias, porque aquí todo o grupo de oposición só se enteran a través da prensa. Queríamos preguntar respecto desas negociacións que di que está mantendo o Club Celta de Vigo respecto de unha posible instalación, que van... No, sabedes o que vai pasar dentro de un ano? Vostede dixo que iba a vir o Celta de Vigo para aquí. Pois a nosa pregunta é realmente se hai esas conversas, se hai realmente xa unha decisión definitiva de que se o Celta se vai a trasladar para o Concello de Mos, e sobre todo se realmente con ese gran éxito deportivo, urbanístico que vai a conseguir, se o Celta por fin vai a cambiar de nombre e que o Celta de Vigo vai a chamar Celta de Mos, porque se que o logra informal dice que Celta non se chama Celta de Vigo, é Real Celta. Real Celta, por lo menos. Pero oficiosamente o de Vigo xa lo quitamos e lle colocamos o de Mos. É Real Celta, non é Celta de Vigo, xa fai un ano. Informes. Continúa. No, a mi pregunta é realmente en que situación están esas conversas. Non lle vou a contestar a nada. Despois de haber escrito, non lle vou a contestar. O mismo respeto que sí que ustedes tienen respecto ao seu cargo, exigimos nós como oposición. Mire, pero despois o que me dixo fai un momento, vostede cree que lle vou a contestar algo a vostede? Mire, fa un favor, non lle vou a contestar a nada desas supuestas cuestións das que está falando, son supuestas, entón eu o supuesto non contesto nada. Supuesto. Determinados representantes políticos, empresariales que asignan ao Concello de Mos deberían rendir contas á Corporación Municipal. Esa é a labor da oposición, fiscalizar a labor do grupo de goberno. Se usted non quere dar contas, pois é porque non quere cumprir a súa función de gobernante. Mire, só le vou dar un catiño. Cando teña que dar as dareiras, porque como podo comprobar, cando fui a Madrid me adiantei, esas son as consecuencias. Entonces, me falta tempo para non repetirlo.
Cando teña que dalas, dareinas, pero a vostede andarles algo? Nunca, home, nunca. A ver como me tratan. Roberto. Bueno, isto vai para Óscar. Óscar, semana pasada tuvemos unha comisión informativa onde presentaxe a súa colaboradoiro e as bases dunha acción informativa que dache danos unha información, non sei se enviaxe ou non. Non a mandei porque non a podo mandar, porque todavía é un borrador. Presentou a Xunta de Galicia, é un borrador, un borradoiro, entonces bastante que a necesidade manipulando, bastante que facilitamos información prácticamente en tempo real. Mandouse a Xunta de Galicia, todavía está aberto a que poda haber calquera cambio por parte da Xunta. De feito, a vosa compañera falaba dun moinho que parece que é propiedade dela, que igual queda fora. Si demostra a titularidade. Óscar. Escoito. No, estou contestando. Entonces, o proxecto mandouse a Xunta de Galicia, deuse vos un resumen amplio do proxecto que queremos levar adiante, e cando sea unha realidade, e cando sea legal, que facilitemos a memoria, ten por seguro que os concelleiros para facilitar a memoria. Mira, eu non se pregunte sobre o valor. Óscar, eu si dixen que non. Eu dixen, presentaxe na comisión, o gobernador principal, o gobernador, moi ben, que está elaborado, hai un temario, está ben. Ela preguntouche, cando puedas, nos das a memoria, que é un requisito, que van as bases que hai que presentarse. Se había estar perfecto, é presentado. E eu xe pregunto agora e ahora eu, punto seguido, pola acción formativa que presentaxe, os cursos AFD, nos centramos? AFD. Eu estou totalmente centrado. E claro, no mesmo contexto agora, xeixan os compañeros que llevas a dar información, bueno, perdón, a toda oposición, llevas a dar información para que entre todos puderamos solucionar Pois non te enteras nin tú ni cos compañeros, non falades entre vos, porque se non Troitiño dixo exactamente, cando se enterou que iba a comisión de goberno o día seguinte, que pouco podía cortar gañamos cando iba a comisión de goberno. Co cual, enterado, falade antes de vos. Vou cambiar de pregunta, porque realmente agora non pasaxe información que vas a pasar. Vou seguir con esa mesma pregunta. Que cursos seleccionou o Concello para concorrer a esa subvención? Cales foron? Repíteche. Que che conten a película... A ver, quiero presentache as bases da subvención, onde ven a relación de todos os cursos. Che a aprobación da oposición. Óscar, e eu, rematou hoxe, que estou preguntando cales son os cursos subvencionados. Estou repetindo. Na propia comisión informativa se lle iso e se lle mencionou e tomar nota, se quixeron tomar nota ou se lle facilitou os cursos que iban a comisión de goberno o día seguinte, que eran, como creo que os máis grupos saben, que eran os que iban. Entonces, eu creo que xa está contestado por esa portada. Eu visto facer outra pregunta. A técnica, nós temos contexto a técnica de orientación laboral. Non? O Concello ten unha persoa dedicada a orientación laboral. Cales son as funcións dela? Pode ser RPT, porque a estas alturas xa tiña que saber. E como pode ser que nós estamos pedindo varios expedientes de obras de dirección do Concello e nos están dicindo que os ten orientado laboral, como expediente dunha obra? Vai RPT e logo se va a comprar. No, RPT non pode nada RPT que ten que facer ningún tipo de expediente, ten que gestionar subvencións para unha obra, ni para pagar un Concello. Se está dedicando a súas funcións ou non? Eu creo que os datos son demoledores, os datos que aporta a Xunta de Galicia. Estou hecho unha pregunta. Estou contestando, creo que son demoledores porque creo que en orientación laboral dentro da Xunta de Galicia, dentro de todo o que contempla as nosas 4 provincias, creo que a nosa orientadora era que os datos de orientación son os máis altos e máis elevados de toda Galicia. Sara, mira, Roberto, vas a me perdonar, pero como son a conselleira de personal, o mellor teñades que fijarvos e os traballadores que fan menos das súas funcións que te constan en RPT, non nos que fan máis. Non, por que non vos fijades Estou nesto? preocupado ahora mismo. É lamentable esta Sara, estou preocupado ahora mismo. Mire, Roberto, unha cuestión, mira, que vostedes quieran facer un espacio de debate, logos e preguntas, non hai. Logos e preguntas son logos e preguntas. Cal é a pregunta? Formule a pregunta. A entrada laboral se dedica única exclusivamente Sí, se dedica ao que está na RPT. O que está na RPT. Única O que está na RPT. A orientada laboral. Está contestado. Máis preguntas. Julia, bueno, ahora o tema de... Están adelantando os incendios, bueno, se está ahora mesmo en outras zonas con distribuídos, sobre todo de uso do monte. Temos noticia de algo da Xunta con o tema do gigante incendios?
Sí, xa temos noticias de que se debe de subir ao convenio do ano pasado, firmouse o empresario, co cal este ano xa está incluído, xa se debe empezar a selección para que este en marcha 1 de julio. 1 de julio. Como lle corresponde, sí. Claro, julio. Sí, buenos días. Este é un emprego que temos a solicitar ao Goberno que dé unha solución á demanda que nos transmitiu a veciñazo de Petelos nunha reunión que é a necesidade de arranxar a falta de virar rúas nos carriles de servicio da 55. Xa que están en obras, pregamos que isto se arranxe ben polos medios propios ou estando a facelo ou a fomento ou organismo competente. Sí. Direi que o escrito, falei con fomento, dixo de fomento que de momento que nos terminaron as obras. Cando se termine, ou cando estén aí que se teñan pensado, xa, pero de momento as obras non se terminaron. Xa, bueno, pero si se terminan as obras despois nos vai a pedir, habrá que pedirlo antes. Vale, gracias. Nada, quería decir a Óscar, pero bueno, non está, cuando deixamos a próxima momento. Patricia. Bueno, Óscar, tamén falar como... Espera, que venga, ahora sí. Continúan las preguntas y queda de Óscar para después. Bueno, camino unha vez máis, recordarche a si terminamos as deficiencias que hai en ese camiño, porque o plazo acabarase. Eso tiña que estar acabado. En máximo, ahora no tempo que vamos a entrar, regadíos e tal, son poucas cousas as que hai que corregir ali, e coño, unha pena que iso non se acabe xa definitivamente. Emilio, unha vez máis que dixe que só falo unha vez ao respecto, que se chupa bien, está. Pero terá que ter un final, non podemos decir... Un final, igual que tratamos de que tuvera un principio, entonces xa o que hai que facer, parar, vai se facer, pero hai que ter un margen tamén, porque a xente que temos que ter. Eu dixen xa que fai 2 plenos, dixen xa non te preocupes, que se vai a baixar, xa está. Xa, pero porque que pretende facelo con personal do Concello ou se xunta a empresa? Hai que facer certas cousas con personal noso e outras cousas ten que facer as empresas. Claro, me digo, con a empresa porque estamos llegando demasiado tempo. Pero hai cousas que non están incluídas no proxecto que temos que facer nós, para mellorar ainda máis. Esperemos que sí, que non teña que volver a preguntar se me máis veces sobre o tema. Recordarme a Secretaría que ao próximo pleno que a preguntar é definitivo, vale? Gracias. Silvia. Miguel. Ya empezaron as obras en Atín. As obras que obras? As da Senda Peonil? Sí, e, bueno, para a Senda Peonil e o que dos terrenos que les daba. No, falei esta empresa que vai a facer a obra e me comentaron que o día 8 teñen a primeira exposición. Entón, sí. Se vincula, a senda se vincula ao anexo da zona de atrás do pueblo. Claro, sí, todo se pode. E o tema do espacio para o apartamento, pois están facendo os urbanismos técnicos o proxecto para presentarle a Xunta. Vale. Creo que no pleno anterior o hai dous, non sei por escrito, agora que non me acordo moi ben. Hai un tubo de fecais roto en Camiña Bosente, unha curva. En Bosente? Bosente. Me cubro ali a 3 semanas e estaba contemplado, pero non se ve. Xa foi. Nada máis. Óscar, quedan preguntas de Patricia e de Aurora. Nada, era só aclararche que antes falaches por alusión, falache do muiño, eu non dixen que non quixera nada no muiño, nin reclamei unha propiedade, simplemente preguntei como funcionaba o tema, se había unha autorización dos donos, foi o único que preguntei. Preguntaxe, porque de feito, se eu sei que é donado o muiño, pois ali valía esa comisión. Estamos uns cuantos, entonces, como que falaxe de se estábamos seguros
si era titularidade municipal. E se contestou, ademais, vai a constar na acta, se se contestou de que era titularidade municipal e que así estaba reflexado no inventario municipal. De feito, eu enterei nesa comisión, porque aparte, como ben dixo antes Lidia, non son de aquí, porque de certas cousas non teño por que saber, non? Aí me enterei, non digas o contrario. No, Se falaches, se tiñamos claro que podíamos actuar porque o titular non era o Concello. No dixen iso. Preguntei se era desautorización dos propietarios. Simplemente autorización dos propietarios. Porque a mí non me consta que nadie falara comigo. Simplemente por iso. Por iso pregunto. Pero de todas formas, eu o do Muiño xa fai moitos anos que estou aí, podía haberlo preguntado antes. O sea, a mí non me importa o Muiño para nada. Pero era unha información. Vos quería decir, se o Concello fai algo, se supuestamente ten a autorización dos propietarios. Pero ahora pregunto como Concello de Patrimonio, dixeches que eras propietario do Sí, Muiño? sí. Bueno, pues hai que facerlo constar na declaración de ben do Concello, non está registrado eso. Bueno. Digo que para 14. Outro que na comisión, os compañeros falaron dun niño que se podía restaurar en Cela, que eran uns buños do Movelo. E ademais, recordo ben que hasta levabades na... cando... na campaña electoral de 2011, a restauración, como ainda non se tocou, e aquí está, verdad, está caído. ¿Dónde están os niños do Movelo? Tiñando locais sociados, hacia abaixo. Asos que dixo outro día, Emilio. Sí, pois o Emilio, entonces, se non poden estes, que vai o siguiente se empeza a facer algo con eles. No hay más preguntas. Bueno, nada, levantamos sesión. Muchas gracias. Buenos días.